Nuno, viste as novas cámaras da Nikon? Son moitísimo mellores que as de Canon. Pero ti que dis? Non me fales das Nikon esas cámaras de plástico. As Canon son moitísimo mellores, non hai comparación. Como te atreves a decir iso das Nikon? Son moitísimo mellores en calidade de imaxe. E a relación calidade-precio xa nin te conto. Bo, a ver como te explico. Ti non sabes que Canon é a marca preferida polos profesionais. Ademais, as súas lentes son incomparables e poden durar toda a vida. Va, saca. Unha vez que probes a Nikon, verás que son moitísimo mellores en todos os aspectos. Nunca xamais, sempre fui un fiel seguidor de Canon. Non as cambiarei por nada do mundo. Ademais, o meu tataravó tiña unha cámara Canon e deixoume a min no seu testamento. Vaias luces te sacas do sombreiro. Eso non ten nada que ver coa calidade da cámara. Bueno, non me importa o que me digas. Nunca cambiarei a Nikon. Canon é a mellor cámara de fotos de todo o mundo. E iso é todo. Pois que che vaya ben coa túa maldita cámara do Neolítico. Eu seguiré sacando fotos fermosas coa miña Nikon. Ei, chicos, mirad o que acabo de mercar. Unha cámara de fotos. Que marca é? Sony. ¿Qué pasa?